Cos termómetros disparados en toda a provincia. Estes días preocupan especialmente ás persoas maiores, sobre todo se padecen problemas cognitivos, sobrepeso, enfermidades crónicas ou algunha dependencia física, xa que teñen máis risco de presentar deshidratación. Se a temperatura do noso corpo supera os 41 grados, preséntase un cadro coñecido como hipertermia ou golpe de calor, que se non se reverte rapidamente acaba provocando un fallo multiorgánico con consecuencias fatais. Os golpes de calor son moito máis complexos de detectar nas persoas maiores, xa que o centro de termorregulación vaise alterando co envellecemento, o que produce menor sensación de calor, menor percepción de sede e disminúe, polo tanto, esa necesidade de protexerse das temperaturas excesivas. Esto preocupa especialmente nas residencias de maiores. La realidad es que está haciendo muchísimo calor. Pero bueno, intentamos mediarlo un poco con la ventilación, con aguas frescas de frutas, alguno que otro chapuzón, paseos matutinos y una vez que se mete el sol por la terraza y el patio. Pero bueno, intentando en la medida de lo posible que ellos estén lo más agradable a la temperatura y que puedan realizar actividades siempre y cuando esté dentro de sus posibilidades. Cuando salen a pasear o salen un poco a la terraza, siempre intentamos y procuramos ponerles protector solar por la piel, porque al final ya tienen una piel muy delicada, y a mayores que estén siempre hidratados. Por eso fue lo de las ideas de las aguas de frutas, porque es algo complicado que te beban lo suficiente más en esta época. Y esto nos ha servido bastante, lo empezamos el año pasado y este año lo repetimos porque la verdad que fue un éxito. No hay necesidad de estar con ellos para que beban, ellos solos, muchos van por el agua sola. Entonces, bueno, sí que hay que tener más cuidado en este tipo de gente con las olas de calor que hay en el verano. O propio persoal tamén extrema os seus coidados estes días. Entre que el movimiento que tenemos, el calor, sí es algo complicado, pero bueno, igual intentamos hacerlo de la mejor manera, hidratándonos de igual forma que ellos, pero bueno, eso, intentando haciendo y que sea ameno el día a día con ellos para poder tener una vida lo más normal posible. Procuran que o calor non sexa un impedimento para manter activos aos maiores, así que plantean actividades adaptadas ao verán. Ahora en el verano lo que intentamos es, pues eso, hacer cosas que sean de utilidad para ellos, como son los abanicos, que al final también les ayuda a refrescarse. Algunas de las otras actividades son ocupando el jardín y toda la floración que tenemos. Por las mañanas, aparte de la gimnasia que se hace fuera, también tienen actividades como bolos, pesca de patitos en las piscinas, lanzamiento de aros, petanca. Bueno, a ver, intentamos que sea algo ameno y diferente a comparación de las actividades que tenemos en invierno, que al final en el invierno sí que se tiene que permanecer dentro. Elas e eles saben que co sol hai que ter moito coidado. Ponerse a sombra para que no nos caliente el sol. Pero nada de estar quietos, fóra non poden saír moito, pero quedan outras cousas por facer. Dibujar y hacer varias cosas. Y gimnasia que hacemos también por la mañana. Gimnasia, por la tarde dibujo y algunos días miramos películas y al bingo. A pesar de todo, prefiren os días de verán aos de inverno. Sí, mellor que o inverno. E na memoria conservan aqueles outros días de verán nos que o calor non importaba. E festas e pandeiretas, tocábamos a pandeireta e facíamos as festas. E viñan os mozos de fora para bailar e cantar.